A Suizo do Benegá o documento asinado por Democracia Urensana, Partido Socialista e Ourense en Común é un acordo con moi pouco calado político. Non creen que inclúan ningún compromiso político concreto para o desenvolvemento da cidade e, sobre todo, denuncian que non se vincula a ningún calendario orzamento algún. Creemos que, que este acordo con tan poucos compromisos concretos, sin orzamentos específicos que o que o desenvolvan eh, non ten moito sentido que se dé agora e non ao inicio do, do mandato para evitar o goberno do, do Partido Popular. Cremos que un acordo ao que se chega na metade dun mandato deberá ter outro tipo de contido que avanzar un pouco máis na folla de ruta do que sería un goberno alternativo que neste momento hai na, na cidade de Ourense. E iso non está reflectido neste neste documento. Os nacionalistas advirten que a maioría das propostas do documento poden se forzar dende a maioría de votos da oposición, polo que non entenden por que non as levaron ao pleno nestes dous anos. Nos parece eh, que é un acordo máis para facer oposición conxunta que para establecer un goberno alternativo na, na cidade de Ourense. E iso é preocupante a estas alturas por parte da oposición que de alguma maneira da idea de que está un pouco a perder o tempo se o que quere establecer un goberno alternativo do PP na na cidade de Ourense.